A inminente compra dunha nova parcela no polígono Rianxeiro de Té sitúa a ocupación do polígono por riba do 50%. Nesta liña, suelo empresarial do Atlántico e o Concello de Rianxo seguen a deseñar estrategias de promoción para atraer novo empresariado que decida asentarse neste parque, emprazado estratégicamente e con todos os servizos en funcionamento. Rianxo é un exemplo que se está mostrando nesa dinamismo en empresas interesadas neste polígono, como decía o alcalde, gracias a sinaxia creada de enorme dinamismo e disposición cas empresas. Pois nesta liña tamén estamos moi optimistas con que podamos ofrecer boas noticias en tempos pois cercanos con este polígono grazas a este dinamismo. Na actualidade conta xa con 16 firmas asentadas que se verán incrementadas na próxima semana tras a compra de dúas parcelas neste mes. O Concello de Rianxo ofrece ademais certas bonificacións municipais contempladas no marco da rede de concellos emprendedores. Como concello emprendedor, en tamén presentar para as empresas bonificacións nos impostos municipais que favorezan e que axuden que sexan un pequeno acicate para instalación no polígono. Concello e SEA non descartan tampouco estudar outras fórmulas como a proposta pola Asociación de Empresarios para poñer en marcha un sistema de alugueiro de naves no polígono de Té. Dentro desa liña de colaboración hai varias propostas que SEA ten ofrecido e posto a disposición pois, do empresariado. En algún momento, pois, efectivamente, con proxectos, por así decirlo, sólidos, eu creo que non a disposición é boa de analizar calqueira proposta que chega. Entre eles, pois, hai ese que é unha línea de traballo que é demandada moitas veces, pero que os precedentes ás veces non funcionan. Estou pensando o caso de naves de alugueiro, pois, por exemplo, en Catoira, cun sistema de naves de alugueiro, pois, ali non funcionou. Están tamén en estudo outras propostas, como o alugueiro de solo empresarial ou a posibilidade de segregar parcelas naquelas de maior superficie.